O 12º Salón do Automóvil organizado por Acauto Expo Ourense deixa como resultado preto de 300 vehículos vendidos. O Concello de Piñor e a Xunta de Galicia asinaron esta mañá un convenio de colaboración para a construción dun centro multiusos. O Centro de Estudios Chamoso Lamas presentou un novo número da revista Argentarium, adicado ao 25 aniversario da entidade cultural. Fin de semana deportiva ca celebración do Día da Bici, a Copa Deputación de Kickboxing no Irixo e do encontro Arenteiro-Compostela que rematou en Táboas. Ola a todos, moi boa noite. Comezamos, como sempre, este informativo actualizando a situación da pandemia na nosa contorna. Xa sabemos, como nos últimos días, que tanto Carballiño como Ribeiro apenas presentan casos. Hoxe a boa nova está na provincia de Ourense, que non rexistrou ningún contaxio nas últimas 24 horas. E tamén en Galicia, en xeral, que está a punto de baixar dos 500 casos activos de coronavirus. A comunidade galega rexistra hoxe 14 contaxios novos, un número de novos positivos que se mantén estable. O número de casos activos de coronavirus en Galicia a día de hoxe é de 502, 80 casos menos nesta fin de semana. A ocupación das camas dos hospitais por enfermos COVID presenta un ascenso leve. Do total de pacientes positivos en Galicia, 10 siguen na UCI e 37 en unidades de hospitalización. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras non rexistran ningún contaxio novo nesta xornada e restando as altas, os casos totais chegan ata os 77. Os hospitais hoxe presentan ningunha persoa hospitalizada en planta, pero unha na UCI. En canto a nosa contorna, na comarca do Carballiño só hai un caso activo, como o pasado venres no concello de Punxín. En Ribadavia presentan casos a súa capital, Ribadavia, e o concello de Melón e tamén Leiro, pero son cifras moi baixas. Esta fin de semana, como xa lles anunciábamos o pasado venres, producíase esa apertura de novos locais de ocio nocturno, algúns deles no centro da vila e outros salas de festa na contorna. Hoxe falamos ca Policía Local para ver se se produciu algún incidente con esta nova apertura. Esta fin de semana a vida nocturna volveu a súa actividade no Carballiño, ca apertura de discotecas e salas de festa. Falamos neste caso de dous locais de ocio ubicados no centro da vila e da Sala Paulino ás aforas. Recordamos que a Xunta de Galicia ofrecía dous niveis de apertura segundo o nivel de compromiso na aplicación de medidas sanitarias, nos que varían o aforo e a hora de apertura ata as 4 da madrugada pedindo o certificado COVID. Hoxe falamos ca Policía Local para comprobar como foi o cumprimento de medidas e se houbo incidentes nesta nova apertura, destacando sobre todo que foi unha fin de semana bastante tranquila. Tampouco é que non houve moitos incidentes que destacar, ou máis ben ningún. É certo que quizá a novedade estuvo que a concentración de xente masiva, por decir de alguma forma, pois foise moito máis que a zona de arriba, mientras nos estaba ocurrindo pois aquí na zona do Concello, Caialdar, a Flores e todo isto, non? E esta vez parece que foi arriba, na Pista Roxa, por aí. Cambia moito con relación aos horarios, porque é certo que antes, ao pechar hasta da mañá, pois quedábanse a xente polas calles, moitas veces falando en grupos, e a veces marchando aos pisos, e iso complicaba máis a relación. Agora a xente pois está na calle e non desaparece ese problema, non? Pero xa digo, non houve nada que reseñar, excepto algunhas cousas típicas de tráfico, como pode ser algúns controles de alcoholemia por aí, pero tampouco nada que reseñar. O que si quero apuntar é que en relación ca presencia da xente nova ou non tan nova na calle, con referencia ao que pasaba históricamente, é que fai anos nos levantábamos con cristales rotos, daquela que había as telefónicas rotas, papeleras queimadas, as calles parecen campos de batalla, e isto, gracias a Dios, estáse corrixindo moito.
Unha das vantaxes da volta do ocio nocturno, segundo asegura a Policía Local, é que traen consigo unha minimización dos botellóns e reunións en vivendas, unha problemática que vivíamos nos últimos meses. Son os botellóns que o botellón é máis visible, pode chegar ali, pode facer un control, é certo que é máis incómodo, pode ser que da basura, non sei que, non sei cuánto, todas esas cosas son certas. Pero o que en realidad vai a desaparecer con toda seguridade son as festas privadas en garaxes, en pisos. Eso, se o máis a desaparecer, vai se minimizar moito, e iso é o que tendemos. Tamén é certo que non se pode estar incumplindo reiteradamente os horarios de cierre por parte de algunos estabelecimentos. Nós os estamos denunciando. Outra cosa que despois pasa o que pasa, non? Pero os horarios de cierre hai que cumplir. Eso significa que a partir das 5 da mañá a calle non pode haber. O 12º Salón do Automóvil, celebrado durante estas dúas pasadas fins de semana en Espourense, deixou como resultado unha venda de preto de 300 vehículos, cifras que son inferiores ao último salón en 2019, pero que aínda así son moi optimistas dada a situación dos últimos anos de pandemia. O 12º Salón do Automóvil, organizado entre Espourense e Acauto, pechou onte as súas portas con datos de vendas e visitas inferiores á edición de 2019, pero que os organizadores consideran boa dada a situación actual. A paulatina recuperación da normalidade en canto a visitas a eventos e a complicada situación que atravesa o mercado do automóbil fan que os preto de 300 coches vendidos e as máis de 7.000 visitas recibidas durante as dúas fines de semana sexan bons resultados e cumpran as expectativas de ambos organizadores. En total, o Salón ofreceu vehículos de 21 marcas e modelos que ofrecían as mellores condicións, non só no prezo, senón tamén no financiamento, no seguro, co regalo a todo risco en moitos casos e en garantías e servizos engadidos. A próxima cita en Espourense será esta fin de semana coa celebración os días 15, 16 e 17 de outubro da quinta edición de Anticauria, Feira Internacional de Antigüidades. Esta feira compartirá protagonismo no recinto de Espourense coa exposición Descubrindo Dinosaurios, que se poderá visitar o sábado e o domingo. E hoxe a Xunta de Galicia e o Concello de Piñor asinaron un convenio de colaboración para a construción de un novo edificio multiusos para este concello, que terá un orzamento de €500.000 compartido tamén ca Deputación de Ourense. A conselleira de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, asinou co alcalde José Luis González un convenio de colaboración en materia de urbanismo para a construción de un centro multiusos ubicado no lugar de Arenteiro, en Piñor, e próximo tamén ao novo albergue. As obras cun orzamento de €500.000 compartido entre as tres administracións prevese que estén rematadas para finais de 2022. Que acabamos de firmar o convenio para a construción de un centro multiusos aquí no Concello de Piñor, con unha inversión de €513.000, subvencionada por a Xunta ao 70%, e o 30% subvencionado por a aportación do Concello, subvencionado por a Diputación Provincial tamén. Un centro cultural que vai a estar ubicado no pobo do Arenteiro, ao lado na mesma parcela onde se vai a construir un albergue de peregrinos. Esperamos que este construído ou debe estar construído a finales do 2022, o cal lle dou as gracias á conselleira por a aportación que fai deste diñeiro e tamén á Diputación Provincial. A conselleira Ángeles Vázquez resaltou o traballo da Xunta e a súa aposta por seguir mellorando o rural e dinamizando con servizos, como neste caso. Explicou que este proxecto estará adaptado en forma e decoración ao seu entorno, aproveitando tamén a materia prima local. Seguimos apostando polos concellos, seguimos coordinándonos entre as distintas administracións con un fin, e ese fin é seguir dando servicios aos veciños e ás veciñas do rural galego. Neste caso, apostamos por humanizar espacios e tamén por construir espacios que teñan como obxectivo
pois eses edificios que serán construídos con os materiais propios da zona e tamén seguindo esa guía de cores que farán máis fermoso un Piñor que disporá de espacios a finais do ano 2022 de distintos ámbitos, tanto pois de carácter educativo para poder realizar cursos neste centro, como de carácter cultural, para que a poboación poida dispoñer de actividades ao longo de todo o ano. En concreto, o obxecto é dotar ao Concello de Piñor dun novo edificio multifuncional que constará de planta baixa na que se localizará unha das salas do edificio, os aseos, o cuarto de instalacións e o almacén. É un primeiro andar onde irá outra sala de maiores dimensións, dotada con grandes retráctiles, almacén e unha solaina, conectados entre sí por unha escaleira e un ascensor. E continuamos agora co Carballiño. A formación de Espazo Común asegura que crece o descontento dos veciños da rúa Arrega, asegurando que os compromisos entre os veciños e o Concello non se están a cumplir. Os conflitos na rúa Arrega semella que en lugar de solucionarse van a máis. A formación de Espazo Común asegura que este malestar incrementouse ao non ver cumpridos os compromisos por parte do Concello. No ano 2018, nunha xuntanza que acudiron uns 40 veciños de dita rúa, acordouse co Concello a instalación de un pivote automático para resolver os problemas de aparcamentos irregulares. No mesmo ano, o comprometido Bolardo quedou instalado e só pendente de establecer os criterios para permitir o acceso e o reparto dos mandos. Dende entón non se puxo en marcha, a pesar de aprobar en pleno de novo o ano pasado a súa activación e de acordar unha nova reunión cos veciños. A última problemática que viron os veciños nestes últimos días foi que tiveron que colocar un cubo ante a falla de papeleiras na rúa e de lixo no chan. E agora xa no eido cultural, o pasado venres pola noite, o Centro de Estudos Chamo Solamas presentou o número 25 da revista Argentarium, precisamente adicado a este 25 aniversario. Neste acto de presentación tamén puidemos saber que o seu presidente, José Luis Obrado, abandona a presidencia. Dúcias de artigos sobre as máis diversas temáticas conforman ao longo de 250 páxinas o contido da revista Argentarium, que edita o Centro de Estudos Chamo Solamas, e cuxo número especial está dedicado ao 25 aniversario da entidade cultural carballiñesa. Na súa presentación, que tivo lugar o pasado venres, o alcalde Francisco Fumega destacou a labor tan importante feita nestes anos a prol da cultura por esta entidade. A realidade é que ao longo destes 25 anos e as publicacións do Chamoso, hoxe temos un corpus documental e unha serie de estudios de investigación moi potentes que fan do Carballiño, digo sin ningún tipo de rubor, un das comarcas mellor estudiadas do noso país. Agradecer ese traballo, animarvos a seguir traballando e sabedes que o Concello do Carballiño vai estar apoiando sempre a cultura e o saber da nosa poboación. O presidente da entidade, José Luis Obrado, agradeceu a presenza dos asistentes e puxo en valor o traballo feito durante estes anos para facer do Carballiño un referente cultural. Sobre 25 publicacións teremos feito máis ou menos a día de hoxe, o cual ven a corroborar o que acaba de decir Paco Fumega, de que esta comarca pasou de ser un ente descoñecido dentro do mundo da investigación galega a pasar hoxe a ser unha das mellor coñecidas. Eso mercede ao traballo de todos os que estades aquí, de outros que non están agora aquí presentes, e tamén de todos aqueles que cada 2 anos enchedes os nosos congresos e nos acompañades nesta difícil e dura misión que é intentar levar nunha vila como Galicia, ou perdón, do interior de Galicia como é o Carballiño, intentar levar trasladar ese ambiente digamos de saber que si é propicio noutras cidades, sobre todo nas cidades que teñen vinculación co mundo da universidade, para nós é, como digo, é unha satisfacción poder seguirlo facendo.
A revista presenta 20 artigos, algúns deles con temáticas tan suxestivas como o coñecemento da escultura urbana do Carballiño, o urbanismo e a actividade empresarial, ou o importantísimo achado de restos do primitivo mosteiro de Melón, na localidade de Barcia, xunto cun repaso da actividade do grupo ao longo do cuarto de século de existencia que cumplen. Neste acto, o presidente José Luis Sobrado anunciou tamén que este é o último número que presenta, dando a coñecer a súa decisión de abandonar o cargo no que leva 21 anos. No próximo número, pois, trataremos de seguir na mesma línea. Xa non me queda máis que dicir, solo teño que dicirvos que isto é a miña despedida como presentando unha revista, porque deixo a presidencia do Centro de Estudios Chamos Solamas, non porque me voten, que me sinto moi querido, pero levo de 27 anos, levo 21 anos, eu creo que xa chegou o momento de dicir hai que xubilarse, non? Entonces, nada, agradecervos a todos sempre a atención que tuvestes todos comigo en cada momento, e tamén aos medios aproveito porque sempre se portaron moi ben con nós. Seguimos agora falándolles de cultura. Hoxe no noso espazo de entrevistas a Cotío contamos ca presenza de José Prada, o presidente do grupo de teatro Tiruleque. Vainos a falar da presentación mañá, dese comezo das actividades culturais, desa mostra de teatro Amador Terras do Orcellón. O teatro, despois desta fin de semana continuando cos circuitos de teatro no Carballiño, terá unha nova cita para mañá martes. Neste caso, dará comezo a mostra de teatro Amador Terras do Orcellón, organizada polo grupo Tiruleque do Carballiño. O seu presidente José Prada está hoxe con nós para falarnos máis sobre este evento. Ademais, durante esta mostra, o grupo organizador estreará na súa casa a obra Soltero Enterprise, na que levan traballando 2 anos. A mostra, en este caso, cabalga un pouco sobre os circuitos porque empezamos mañá. Mañá ven o grupo Vicus Teatro de Mos, aí pretiño de Vigo, con Andrea Castro, que trae un monólogo sobre basado nunhas historias de Alfonsina Storni, a poetisa, ahora xa non se pode decir poetisa, en fin, sobre a Argentina, contanos parte da súa vida, parte das ensoñacións que a actriz ten sobre a vida de Alfonsina e a súa obra. Hai algunha parte cantada. É un traballo realmente de fin de curso de carreira de Andrea, que non lo ofertou cando foi da mostra, e quedamos na visualización que fixemos, quedamos encantados. Está, vamos a ver, desde o punto de vista actoral está moi ben. E hoxe 11 de outubro é o Día Internacional da Nena. Esta data foi proclamada pola ONU en 2012 co obxectivo de dar apoio a todas as nenas do mundo en defensa dos seus dereitos, así como concienciar a poboación sobre os desafíos que teñen que superar en moitas ocasións polo seu xénero. O mundo avanzou moito en canto ao respecto dos dereitos das nenas. Hoxe en día é moito maior o número de nenas que acceden á educación, que son vacinadas na súa infancia e que posúen unha calidade de vida idónea, en igualdade de condicións cos nenos. En canto aos deportes, esta fin de semana contamos con varios eventos deportivos. Comezamos, por exemplo, co Día da Bici, un evento familiar que acolleu a máis de 300 persoas polos principais puntos do Carballiño. O 16º Día da Bici do Carballiño celebrouse onte domingo pola mañá, cun formato familiar dividido en 2 opcións de percorrido, unha longa de 8 km e outra máis curta para os máis pequenos. Bueno, hoxe estamos aquí na Plaza da Veracruz nun día estupendo. Nós como colaboradores do Concello do Carballiño deste gran día como vai ser o Día da Bici, un día especial para poder disfrutar da bici no noso pobo. Bueno, animar a todo o mundo a que veña aínda se alguén non se inscribiu, pero bueno, que esperamos hoxe? Esperamos que a xente participe, que o disfrute, que o pase ben. Montaremos un pequeno circuito para os máis pequenos, para que disfruten aquí e non teñan que facer a ruta grande.
A saída e chegada fíxose dende a Igrexa da Veracruz con animación a cargo de DJ Tibu. Este día contou cunha gran participación que superaba as 300 persoas e cun gran número de nenos. Estivemos ali con eles e tamén falando que a concelleira de Deportes sobre este evento. Outro ano máis celebrando o Día da Bici, despois dun ano de parón, e a verdade é que era unha actividade deportiva que nos interesaba moito recuperar, porque desde que se empezou a celebrar fai 17 anos, que estaba eu de concelleira xa daquela, foi sempre un éxito. A xente celebra o Día da Bici como un día de festa no pueblo, ademais de ser unha actividade, como ben digo, deportiva, e bueno, animar a xente que sigan participando ao longo destes anos, que a seguiremos celebrando, e nada, que o día non nos pudo vir millor, a verdad, porque está un día espectacular para isto, entonces hoxe temos un día redondo. Ademais de facer deporte e participar neste día en familia, o Día da Bici tivo premio. Nesta xornada animáronse todos, familias enteiras, moitos nenos e incluso para algúns deles esta foi a súa primeira vez. Hola, bons días, estamos aquí para ir ao Día da Bici, é a primeira vez que participamos, estamos moi ilusionados polo circuito, si vai ser difícil, fácil, verdad, Matías? Sí. Nada, pasar un bo día e disfrutar da bici, que é o que nos gusta, andar en bici, verdad? Sí. Encántanos moito. A ti gustache moito andar na bici, Matías? Sí. Vale, moi bien. Pois nada, pouco máis, que pasemos a mañá o mellor sin incidencias e todo ben. Dille chao, un saludo. Chao. E xa na nosa contorna no Concello do Irixo este sábado tamén tivo lugar a Copa Deputación e o Campeonato Galego de Clubes de Kickboxing. Esta pasada fin de semana o pabillón municipal do Concello do Irixo acolleu a Copa Deputación e o Campeonato Galego de Clubes de Kickboxing. Esta competición está organizada polo Clube Fundación Cipri Gómez. Donde se dan cita hoxe casi 120 deportistas de 19 clubes con representación das 4 provincias galegas. É un evento que a verdade é que para estar no momento no que estamos ten bastante aceptación, porque vimos por a situación actual de pandemia. A verdade é que nos sorprendeu moitísimo a capacidade de convocatoria que tivo. As 3 modalidades nas que se competiu foron Point Fighting, Light Contact e Kick Light, con rondas de clasificación durante a mañá e rondas finais e entrega de premios pola tarde, acollendo a un gran número de participantes. Un total de máis de 100 participantes de 19 clubes representaron a este deporte, proviñendo das 4 provincias galegas. Dende o ximnasio Madocoan do Carballiño participaron 6 rapaces e 2 rapazas nesta proba, un evento que pretende promocionar o deporte e incluir o rural tamén nesta competición. Pois estamos aquí no Irixo, están celebrando a Copa Diputación de Kickboxing, puntuable po Campeonato Galego, e nos traemos de Carballiño 6 rapaces e 2 rapazas, bueno, a verdade é que pareceme fenomenal que se faga aquí no Concello de Irixo, pues, ao final trátase de potenciar un poquinho o tema do rural, é o primeiro campeonato oficial da temporada, hai moi boa acollida, hai moita xente no público, bastantes participantes, 100 e pico. Ademais da boa acollida deste evento no Concello, o alcalde anunciou que a partir do 21 de outubro retomaránse as clases municipais de kickboxing. Unha gran afluencia de xente que esperamos que redunde tamén na economía do noso concello, porque esta xente por ven aquí, toma aquí cafés, quedarás aquí a comer e damos a coñecer o noso concello para que nun futuro estas persoas poidan volver a visitarnos. Entón, nos dende o Concello de Irixo vamos a apoiar sempre calquer tipo de iniciativa deportiva que fomente uns hábitos saludables nos nosos nenos e nos nosos maiores, e así mesmo tamén anunciar que a partir do día 21 de outubro vanse retomar as clases no Club Kickboxing Irixo, que é un convenio de colaboración que temos dende o Concello co Colexio, así como con Roy e Claudio do Ximnasio
Madoucuán de Carballiño para impartir estas clases. O presidente do clube no Irixo animou a todos os que queiran a participar a acudir, ademais de manter a meta de lograr que a Copa Deputación se asente neste municipio. Agradecer a colaboración do Concello en todo momento, poñendo todo da súa man para poder realizar hoxe este espléndido torneo, da Federación Galega de Kickboxing por tamén poñer todo da súa man para realizar hoxe o torneo, e bueno, desear que todos xa ben, como xa comentou o alcalde, que temos aquí unha escola de kickboxing onde retomaremos as clases o día 21 de outubro, posto que pola COVID-19 non podemos realizar as actividades, e bueno, que estades todos invitados a vir cando que irades. Para rematar agora falámoslle de fútbol. Onte domingo xogou a sexta xornada de Liga o Club Deportivo Arenteiro. Fixo na casa fronte ao Compostela e o resultado non foi gran satisfacción. Quedou empate a táboas 1-1. En canto á previsión meteorolóxica para mañá martes, día festivo, os ceos estarán solleiros durante toda a xornada. As temperaturas estarán bastante altas para a época do ano na que nos atopamos, con mínimas de 9 graus e máximas de 26. En canto ao Ribeiro, a situación será moi similar ca no Carballiño. Os ceos estarán solleiros mañá martes e as temperaturas un pouco máis altas, con 10 graus de mínima e 27 graus de máxima. Isto foi todo por hoxe. Recordámoslle que poden seguir informados a través da nosa páxina web www.esbadalnovas.com ou a través da nosa páxina de Facebook. Recordámoslle tamén que esta noite quedan a continuación deste informativo cunha reportaxe do Día da Bici de onte domingo e ademais co noso espazo de entrevistas a Cotío con Pepe Prada, o presidente do grupo de teatro Tiruleque, para falarnos desa programación para os próximos días. Recordamos que a farmacia de Garda para esta noite e para mañá día festivo será a de Lola Campos na rúa Calvo Sotelo número 16. Desexámoslle que mañá teñan un bo día festivo. Moi boa noite. O 12º Salón do Automóvil organizado por Acauto Espourense deixa como resultado preto de 300 vehículos vendidos. O Concello de Piñor e a Xunta de Galicia asinaron esta mañá un convenio de colaboración para a construción dun centro multiusos. O Centro de Estudios Chamoso Lamas presentou un novo número da revista Argentarium, adicado ao 25 aniversario da entidade cultural. Fin de semana deportiva ca celebración do Día da Bici, a Copa Deputación de Kickboxing no Irixo e do encontro Arenteiro Compostela que rematou en táboas.